O Concello de Ourense terá que restaurar e volver pagar os premios por xubilación aos funcionarios que o alcalde Gonzalo Pérez Jácome retirara unilateralmente en outubro de 2022. Desde o Grupo Municipal Socialista confirman que o alcalde terá que restaurar as gratificacións por xubilación aos e as empregadas municipais despois de non respectar o acordo regulador vixente. Tachan de nefasta a xestión do xefe de persoal e rexedor, manifestan a ausencia de diálogo e negociación política sindical e as súas medidas unilaterais para demonizar e culpabilizar o funcionariado ante a cidadanía. Os socialistas aseguran que Jácome converteu o Concello de Ourense na oficina de colocación de democracia ourensana en un auténtico caos a nivel laboral. Neste senso, e logo de preguntar durante o pleno ordinario do mes de setembro polos máis de 60 premios de xubilación que o Executivo local ten paralizados desde 2022, que ascenden a máis de 70.000 euros, e que a Xustiza tumbara varios nomeamentos e procedementos irregulares en materia de persoal, as e os socialistas denuncian que a intención de diálogo con empregados e empregadas e sindicatos é nula. Recordan, ademais, que a inquina de Jácome co funcionariado levouno a afirmar que consideraba que esos premios cunha dotación económica de 1.100 euros eran inxustos e ilegais e que sería a primeira das prebendas dos traballadores do Concello coas que pretendía acabar.